Bueno, sabedes que vos dixen o sábado que estábamos de celebración, que estábamos co 7º aniversario da residencia. ¿Sí? Bueno, pois hoxe volvemos a contar con outros veteranos aquí da residencia, que son a Escuela Municipal de Teatro de Lalín, vale? En concreto, o grupo Aicilá, que vos veñen a presentar unha nova obra que se chama Os 4 pés do trono. E eu a verdade é que non sei de que vai a obra, así que agora descubriremos. Bueno, como sempre, vamos a dar un fuerte aplauso e as gracias por vir, e nada, que empece a función. Un aplauso fuerte. Boas tardes a todos. Ya estamos aquí cunha obra moi especial que hai que prestar moita atención porque é peligrosa. É unha obra que vedes aí diante. Que hai aí? Unha silla con as telas, unha televisión, unhas mesiñas, unhas fotos moi bonitas, unhos cousos de colores aquí, pero hai que botar imaginación. Aquí o que en realidade é un palacio. Un palacio e aquí hai un trono, sí, e un trono dunha raíña. Pero non unha raíña destas das de Edad Media, non, unha raíña das da hora, como a reina de Inglaterra, por exemplo, como Isabel II, ou como mesmamente a reina Sofía, da hora. Unha reina no seu palacio, rodeada de conselleiras que lle van dicindo hai este acto, hai este outro. Pois vamos a ver hoxe un día normal na raíña, pero vai ter un problema. Vamos a mirar que problema ten. Eu vou vos ir explicando se se van liando. Preparados? Chámase Os 4 pés do trono. Grupo de Teatro Aicilá da Escola Municipal de Teatro de Lalín presenta Os 4 pés do trono. Ao trono de súa majestade. Pois este traballo non estaba a casa de calquera. A miña nai, a miña avó, a miña bisavó, a miña avó, a miña sido limpapor. Esta familia. Requintado, retraballado. É un trono de estilo rococó. Listísimo, máis listo que cando era novo. Fagamos unha reverencia. A nosa reina fai acto de presencia na estancia real. É como a Leticia, casi, eh? Sí, oh, guapa, guapa. Que ceremonias temos hoxe? A súa majestade vai recibir os ministros, os conselleiros, os duques e duquesas, os condes e condesas, os reis e príncipes, toda a xente de ver. Este trono non está ben. Acabo de limpalo, minha majestade. Está desequilibrado, cai para un lado, balancea. O trono balancea. Necesita ser arranxado de contado. Pánsalle un calzo debaixo, xa está. Un calzo? Debaixo do trono? Non te parece ben? Non, non está para nada ben.
Sube primeiro o suelo. Cala a boca. Máis alto. É o carpinteiro real. Ah, este de vacacións. Ah, é cando ibas dicir. Pois mira ti, acabase de me acordar agora. Claro, e se non te acordas en días, aquí pasmando a bona. Nese caso... En vez do carpinteiro real, traio aquí o aprendiz de carpinteiro real. Fuerte, fuerte. Se me subir no sueldo. Más alto. Cala a boca xa. Que queres subir no sueldo ou non? Aprendiz de carpinteiro real. A ver se me podes arranxar este trono que está desequilibrado por un lado. Fuerte. No! No, que? No, miña majestade. Atreveste a contradicirme. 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 No, miña majestade. Atreveste a contradecirme. No, oh miña majestade. Atreveste a contradecirme. Sí, miña majestade. Pero miña, o que pasa é que a caixa de ferramentas pesa moito. É necesaria para arranxar o seu queridísimo trono. E xa o primeiro que aprendín na escola de carpintería. Non sin a miña caixa de ferramentas, así que, mentre non haxa caixa de ferramentas, non lle arranxo o seu queridísimo trono. Non pasa nada. Conselleira. Sí. Traen a caixa de ferramentas do carpinteiro real. Claro. Alexena. Así mellor. Trono está todo. Ah, é de que pé? Era que pé. Pero que é deste? Repara, miña colega conselleira. O pé que está máis alto é este. Desculpa, miña querida colega conselleira, pero o pé que está máis alto é este. Este. Que este? Concho. No. Fuerte. Pero bueno, aquí que? ¿Dónde estou? A ver, que é? Unha pescadería ao 50% de descuento en peixe super caro? Ou que estou nun palacio real con todo tipo de lujos, A ver, aquí, pon un pouco de orde, porque... Vale, xa, tranquilitos un pouco. Que vaya, Xa. non hai que nos controle. Cales un pouco. Vamos a nosas posicións. Traballar. Se quero. Traballarei. Eso che pago. Como me
Miña Majestade, hai ferramentas, como pode comprender, son necesarias para arranxar o seu queridísimo trono. E non as podo sacar da carpintería real porque aínda son aprendiz. Así que facemos? En nome do que real, onde tedes as ferramentas necesarias? Si, ali traballarei millor co permiso de súa Majestade. Entonces, nese caso, en vez de traer o trono para o obradoiro, traigamos o obradoiro para o trono. Levamos o trono. E ti non vas? Vou. Non sei que faga. O único que sei é que a caixa de ferramentas pesa moito. E sabe o primeiro que aprendi? Xa o sei. Xa sabe, pois parece que non lle acorda. Conselleira! Asumillo. Ordea algo vostede, miña Majestade? Viches alguna vez a unha raíña sen trono? Non, todas teñen trono, pero eu xa lle tren agora. Viches alguna vez a unha raíña de pé? Non, como xa lle dixen, todas teñen trono. Adoro un pouquiño, miña Majestade. Nestas circunstancias non podo dar a ceremonia. Por favor, cancela xa a ceremonia. Agora, ¿sí? Xa non hai ceremonia. Viches alguna vez a unha raíña de pé? Con todos os meus respetos, Majestade, xa lle dixen que unha raíña non pode estar de pé. Eu necesito un trono. Xa sei, ti serás a miña sustituta nun trono real. Pero, Majestade, eu... Atreves-te a contradicirme? Veña, non, miña Majestade. Majestade! Está mal equilibrio. O trono xa está. Majestade! Pero escoíteme! Foi feito con garima e majestuosidade que vos merece. Así que proba agora. Proba. O rapaz cerrou ali e puliu alá e agora xa está. Está, Está. Que tal me vedes? Eu sempre vexo moi elefante.
lado. Outra vez. Sí, Ah, pois leveo. pois non podo. Pesa moito. Pois Y no puedes buscarse para poder subir, ¿no? Non vou. Pois sí, fai un bo día hoxe, non? Os pasarillos cantan, as nubes se levantan, que sí, que non, que cae un chaparrón con azúcar de turrón. E os pasarillos pío, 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 pasarillos pío, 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 a facer de trono xa. Non quero, miña majestade. ¿Cómo? Verás, verás. Salud. Majestade, o trono xa está. Pois que o traigan. Sí, será mellor. Majestade! Majestade! Escoíteme, míreme! Majestade! Majestade! Escoíteme, míreme, pero que non ve? Claro. Míreme, así, desde que se puso a cerrar. Mire, o trono desta vez sei que está. E como me diga que está desequilibrado, tírome pola ventana. Por min vale, eh? Non me vale, o que se quere vostede é librar de min. Prove. Está ben, eh? Está ben. Está ben mal, pero non vedes que agora está torto para outro lado. Como vai estar todo para outro lado? E logo, eu estou torta por diversión. Se cadra, unha hipótese solamente. Ten un problema de columna, debería mirarlo, porque eu non podo estar arranxando tronos cada 2 horas. Levo todo o día arranxando tronos. Problema de columna moito de eu, aprendi a babosa. E ti que aprende de babosa? Eu sobre todo, que fixen unha carreira en Harvard. E ti que? Que eres de povo? Ti eres de povo? Equilibrado, equilibrado. Equilibrado. ¡Anda! Este trono necesita ser, bueno, outra vez arranxado. Ese non o faz, ves? Que? Irás á cárcel por corrupción. Por corrupción. Eu, por corrupción. Se estou máis pobre que as arañas, que as formigas. E vostede que ten aquí un palacio, vai a cousa. Vamos falar do seu dormitorio, que é todo billetes. Eres a raíña, eres. Porque son a raíña. Xa podía repartir ben cos outros. Porque a min o soldo, vaya soldo que me dá. E teño que estar arranxando que te mereces. tronos cada 2 horas. É o que me merezo. Vaya por aí. Oye, non fales así a túa raíña. Bueno,
mal a espalda. Sí, ti sobre todo. Non me dea. Ti vecinos, se queres. Non, a caixa de ferramentas non a podo deixar aí abandonada. É o único que teño. Conselleira, asestade, creo que teño un problema de columna. A mí que me importa? Conselleira. Así gústame. Uy, no. Otro, no traigan xa. Agora mírame, Majestade, o trono desta vez sí que está. E escoito a cousa, porque antes non me escoitou. Fixo que me escoitaba, pero ignorou. Eu non podo ir á cárcel por corrupción, porque estou máis pobre que as arañas, E que as que? hormigas e que todo tipo de bichos que existan. A todo caso, irá vostede, que mira que palazo. Eu son a raíña. Eu sou a rainha. E que é corrupción? Defínama. Se nem sabe nego o que é. Non quero contestar, simplemente. Porque non lle convén. Que tal me vedes? O trono parece que está un pouquinho. Só un pouquiño. Desequilibrado. Desequilibrado estades vos. Pero non vedes que o trono non ten patas. Claro, vostede pesa moito. Leva o trono ao obradoiro e que lle terminen de cerrar as 4 patas. Do trono. Non do trono, da túa cabeza. De que vai ser? Todo se fala do trono, da miña cabeza, das dúas cousas. Das dúas cousas, pareceme ben. Imos usado polo trono. Da miña cabeza, xa veremos. Elevado ao parque dos príncipes, que servirá de mampar. Onde dixo que iba? Ao parque dos príncipes para que sirva de mampar. Entonces a vosa graciosa majestade onde vai sentar? Xa entendo, voume poñer a majestade? Non, espera aí. Vostede, por aturar a miña real carga, será a miña única conselleira. E a primeira misión será axudarme a montar o meu novo sofá. Cuidado. Non pode facer eso. Pero, que dirá a miña familia?
casi, vou marchar. Espera aí! Espera aí, que teño un ascenso para vostede! Ascenso! Ascenso? Ai, que é? Pareces un pouco. Mira, vostede como é tan equilibrado, tan maravilloso, tan de todo. Todo. Sí, todo en general, sí. Sí, a ver, que pasa? Axudarame a equilibrar o meu sofá. Será o meu respaldo real. Como? Eu de respaldo, pero ti, eu o niego. No, será a reina, pero... Ya, séntese aquí. É vostede. Non te movas, Ah, vale. O meu novo sofá. Abaneamos o trono, miña majestade? Un poquinho sí, Se queremos por ese recortello os 4 pesos. Paréceme ben. Non! Imos tomar café? Vamos, tomar un té, mellor. Non, mellor o café. Son a tua raíña. Cala. Veña, vamos. Imos. Ti que? Mira que foi Tanta pelota. equilibrado. A ti que tanta pelota, mira como caballos, como a mí. E así foi mentras non compraban un trono novo porque despixeron ese, mentres o carpinteiro e unha das súas conselleiras será o novo trono. Aí terán que traballar aguantando o peso da raíña e así sería polo menos hasta que terminaran de arranxar un trono ou comprar outro, polo menos 6 meses, polo menos. E agora un aplauso moi forte para os actores. está cambiando, creo. Oh, me diga, agora toca o momento de sacar esto de enriba, que os pobres tienen que subir a tinta gorda. Sí.
Leva para allá. Non me deixan. Moitas gracias. Bueno, pues vamos a recoller. Mi niñas, ahora os digo cómo hay que colocarlos. Vale. Despediros aí, adiós, adiós. Estuvo muy divertida. Son muy majos ahora.